Ola amigos, benvindos ao Código AMAT. No vídeo de hoxe vou falar sobre os códigos DM e DX. Antes de comenzar con o vídeo, prefiro comentar brevemente na primeira páxina. No topo podemos ver o código DO. Este código foi explicado no vídeo anterior. DO está directamente relacionado aos códigos DM e DX. É por iso que lembro que usando o HEDO você pode accesar páxinas de axuda sobre como obter informacións completas sobre vos. Agora vou explicar HEDM e HEDX. Vamos! HEDM é usado para accesar páxinas de axuda sobre como obter informacións sobre os tempos mínimos de conexão entre diferentes voos. Há unha palabra asociada ao código DM. Esa palabra é MCT. MCT é a abreviación das tres palabras inglesas Minimum Connection Time. MCT reférese ao tempo mínimo necesario para os pasaxeiros faceren a conexão entre diferentes voos. HEDX é usado para accesar páxinas de axuda sobre como obter informacións específicas sobre pontos de conexão entre diferentes voos. Vou explicar varios exemplos de transacións que poden ser feitas usando os códigos DM e DX. A primeira transación, DMBCN/24APR33, é usado para pesquisar os tempos mínimos de conexão que se aplican a voos específicos, tomando como referencia o aeroporto onde queremos facer a conexão, que neste caso é o aeroporto de Barcelona, e a data da viaxe, que neste caso é o 24 de abril de 2033. Outra transación, DMIB/MAD/UX, é utilizado para pesquisar os tempos mínimos de conexão aplicáveis entre os voos das compañías aéreas Iberia e Air Europa no aeroporto de Madrid. Outra transación, DMBCN-MAD, é usado para pesquisar os tempos mínimos de conexão geralmente aplicados entre os aeroportos de Madrid e Barcelona. Neste caso, entre Barcelona e Madrid. Outra transación, DMBCN-3A, é usado para pesquisar os tempos mínimos de conexão que se aplican entre diferentes terminais. Nese caso, solicitamos ao sistema Amadeus que nos forneza esas informacións cando estivermos interesados apenas no terminal 3A do aeroporto de Barcelona. A letra A reférese á palabra inglesa arrival, que significa chegada. Outra transación, DMBCN-3D, é usado para pesquisar os tempos mínimos de conexão que se aplican entre diferentes terminais. Neste caso, solicitamos ao sistema Amadeus que nos ofereza esas informacións cando estivermos interesados apenas no terminal 3D do aeroporto de Barcelona. A letra D reférese á palabra inglesa departure, que significa partida. Outra transación, DMBCN-3A-3D, é usado para realizar a busca dos tempos mínimos de conexão que se aplican entre dúas terminais específicas. Nese caso, solicitamos ao sistema Amadeus que nos forneza esas informacións
entre os terminais 3A e 3D do aeroporto de Barcelona. Outra transação DN LIN 2A-MXP2D é usado para realizar a búsqueda dos tempos mínimos de conexão que se aplican entre dúas terminais de dois aeroportos diferentes. Neste caso, ambos os aeroportos están localizados na cidade italiana de Milán. Solicitamos ao sistema Amadeus que nos fornexa esas informações entre o terminal 2A do aeroporto de Linate e o terminal 2D do aeroporto de Malpensa. O aeroporto de Malpensa é representado pelo código MXP. Outra transação DM4/5 é usado para realizar a pesquisa dos tempos mínimos de conexão que se aplican entre dois voos de ida. Nese caso, solicitamos ao sistema Amadeus que nos forneça esas informações por referencia aos voos que están nos segmentos número 4 e número 5 de unha reserva. A reserva tamén chamada de PNR. DM4 é usado para realizar busca dos tempos mínimos de conexão que se aplican ao voo do segmento número 4 de unha reserva. A reserva tamén é chamada de PNR. DXMADBCN é o único exemplo que vou explicar sobre o código TX. Esa transação é utilizada para obter informações sobre os pontos de conexão entre dúas cidades, que neste caso son Madrid e Barcelona. Antes de terminar este vídeo, vou facer unha recomendación. Eu recomendo que você asista ao vídeo que fiz anteriormente sobre o código DO. Todo explicado nese vídeo é complementar as informações dos códigos DN e DX. Xente, chegamos ao final do vídeo. Os vídeos a seguir serán executados da mesma maneira que eu fiz, ou seja, explicar cada unha das partes de Amadeus da forma máis extensa posible. Lémbrese de se inscrever e curtir este vídeo se você gostou deste vídeo. Non se esqueza de compartilhalo con cualquier persoa que possa estar interesada. Sería un bon presente tanto para quen precisa un reforzo quanto para quen non entendeu o programa. Acima de todo, sería un bon presente para estes últimos, que agora ten unha segunda chance con meus vídeos para aproveitar o tempo e o diñeiro alocados no pasado e que finalmente poderá lucrar. Moito obrigado e voute dizer a mesma coisa de sempre. Amor para ser amado.